En primeiro lugar, agradecer a súa amabilidade por asistir a esta presentación do libro que o ano pasado tirou a editorial Ai o Vento. Tamén a Beatriz Rodríguez López, Alfonso Vázquez Reboredo e o meu amigo e valedor Xosé Ángel Maqueira. Un especial agradecemento para Afonso Rivas Fraga, que confiou na obra e me abriu o seu grande corazón. Tal e como reza o título, falarei da estadía da familia Vaticlán Blanco na Galiza entre os anos 1912 e 1925 en diferentes localidades de Arousa, mais antes quero facer algunha referencia a este concello e a vila de Caldas de Reis. Verán vostedes no libro que cando intento botar algo de luz sobre unha das estadías do escritor Ramón Pérez de Ayala na Galiza, metín a pata e situei a aldea de Baliñas no concello de Caldas, cando resulta que pertence ao concello de Portas. Non, a Barro. Dupla metida de pata. En Baliñas tiña a casa Enrique Amado, un escritor galego que a maiores foi un dos primeiros traductores ao castelán das obras do escritor ruso Esa de Queiroz. A máis de formar parte da redacción da revista Sagitario, foi tamén autor teatral, pois o 25 de febreiro de 1909 foi estreada no Teatro Español de Madrid a súa obra titulada La Madre Tierra, paso de comedia de costumbres